Eu, contábame Toniño Covas, nunca fora ás arrasadeiras. E aos morogos, ás cirolas bravas, ás treixas da carretera, que se dan de seu e que non son de ninguén. Pero non ia ás arrasadeiras porque os que ían non me chamaban. E os rapaces que eu trataba non eran dos que ían de noite a roubar uvas, peras, mazás, pexegos, ananos ou a que caese segundo tempo. Os que andaban comigo e viñen á miña casa falaban mal deles e alcumábanos de golfos. Eu non falaba mal deles, pero tiñalles envexa. Os que ían ás arrasadeiras eran ledos, destemidos, pelexaban por calquera causa e ríanse de todo. A mí non me sebellaban ruíns, pero eran así, eu tiñalles envexa. Coñecíaos dabondo e trataba algúns. Ás vegadas, na Alameda, cando tocaba a música da tropa, chamábanme á parte. Eles non entraban no paseo do medio, que era o do señorío. E dábanme de todo. Enchían os petos, metíame entre corpo e a brusa racimos enteiros que se me apegaban ao coiro. Tanto que ás veces tiña que deixar o paseo e logo de dar desculpas e mentir para me valeirar de tanto que me deban e que non daba comida. Lémbrome que un día un racimo de moscatel traía unha véspora e púxose a me picar tanto que ceibei con todo fronte á botica do Román. Deume vergoña porque pasaba moita xente e viron todos que me puña a brincar coa camisa de fora, ciscando as uvas por todas partes. A mí non me quedaba ben que uns rapaces fixeran unhas cousas e que outros non as puidéramos facer. Miña nai dicía que ir ás arrasadeiras era roubar. Pero a min a verba non me semellaba axeitada, máis ben parecíame troulerías de rapaces para se divertiren. E que por moito que collese cada un entre o que daban e o que comían, non valía tanto como para chatalos de ladróns. E semellábame tamén que o podíamos facer todos e que non era xusto que o fixesen os rapaces máis ledos e arriscados e nos outros non, porque éramos señoritos. Vaites co señorío.